Pois o tema do Servizo de Axuda no Fogar, o SAF, que é ese servizo que vai a atender as nosas persoas dependentes nos fogares, pois é un servizo fundamental para a cidadanía, pero tamén para os concellos. Que pasa? Que é unha competencia que debería ser asumida íntegramente pola Xunta. Actualmente, como se está facendo é que a Xunta repercute no Concello parte dos costos deste servizo que para concellos como o noso, por exemplo, supoñen unha parte moi importante do seu orzamento. Estamos falando que outros, por exemplo, con un orzamento de máis de 6 millóns de euros, pois está poñendo todos os anos centos de miles de euros para suplir estas carencias da Xunta. Isto que conleva é que pois, moitas das cuestións que son realmente competencia dos concellos non se poidan atender porque non chegan os cartos, porque os concellos temos que, ao final, asumir competencias que non son nosas e deixar, dun lado, moitas veces, as que sí son responsabilidades nosas. E, polo tanto, isto conleva que moitas veces non se poden arrasar as rúas que farían falta, non se poden atender e dotar os servizos sociais municipais como realmente se deberá facer, nin se pode atender dunha maneira tan digna ao tecido social e cultural dos concellos. Isto é algo que, dende logo, ten que mudar e moi pronto.